Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, babó, era poeta, doa, mi avó, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Houbo un tempo ben próximo en que unha gran maioría da xente quedaba no catón, ao pé da letra, privada para sempre de subir á árbore do coñecemento. O estudo das letras, doa a doa, daba poder ou rebeldía. Nalgúns era signo de prestixio e noutros motivo de sospeita. A instrución era un privilexio e as oportunidades de acadala eran moi distintas. Desde o verse acomodado ou ilustrado era doado, pero desde o barrelo humilde requería un grande esforzo co que, só ás veces, conseguía esgabear pola desexada árbore dos soños. Líase, claro que se lía máis que agora, sí. Non había cine, non había televisión, e, pois, non collías así uns contos ou algo que ler, por non tiñas en que pasar o tempo. Ali líase moi pouco. Unha que non había preparación ninguna para ler tal. Sí, a miña generación sí, xa empezou a ir lendo alto, pero a generación anteriores non. Non, porque, xa digo, non sabían ler nin escribir. Os libros eran escasos, e que libros había? Pois os libros nos que empezamos a ler, os que éramos fillos da guerra, nos anos 40 e tanto, a mediados dos 40, pois eran, primeiramente, o sistema de raias, que era a cousa máis elemental para empezar a ler. O método das vocais, depois das sílabas, xuntando sílabas, das consonantes. Eu empecé a ler co silabario. Despois, ca primeira raya, ca segunda e a terceira. Depois había o que lle chamamos frases, para formar frases xa. E logo había outra que era o catón. E despois o manuscrito, primeiro, segundo e terceiro. E despois a guía. E despois, máis tarde, xa tiñamos o grado primeiro, enciclopedia, esas cousas. E logo xa inmediatamente che metían xa a historia sagrada. Evidentemente o acceso á cultura pois era moi difícil, porque non había medios nin lugares. A lectura, primeiro que xa nunca foi unha cousa importante neste país hasta que non chegou a República, empezou a irradiar cultura. Que eu atribuyo algo o atraso que nós padecemos a ler menos do que se lê agora é a non ter que ler. E despois a xente do campo tampouco non tiña tempo para ler, porque únicamente no inverno, pero como non había luz, xa non se podía ler. E no verano, pois, empezaban a traballar ás 4 da mañán ou ás 5, pola hora antigua, non por esta hora. Empezaba a traballar, ou sea, que vían sendo horas 6 da mañán, máis ou menos. 6, 7 da mañán empezaban a traballar hasta 12 do mediodía. Comían, dormían así hasta as 5 da tarde ou así, e traballar hasta a noite. Tiñan que traballar máis ben, a xente tiña que traballar máis que dedicarse a ler. Nin había cartos para eso. Estamos a falar de unha época de moita miseria. E non era un lugar preferido o papel impreso. Era as patacas ou os ovos. Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Bueno, hai un índice de libros prohibidos.
Eu teño no despacho un libro que di Índice de libros prohibidos. Un índice moi restringido, de forma que o que se podía ler en tempos de Franco, o que podías adquirir na librería, eran pois libros todos moi de dereitas, non? Moi conservadores. O resto non se podía ler. Si ti leías, pues encontrabas unha anomalía. Entonces eras capaz de explicarla. Como é isto? Cando empecé a facer teatro lido, que limos unha obra, pretendimos ler unha obra de Casona, que se titula Prohibido suicidarse en primavera. Bueno, esta obra agora poñeríamola xa non para adolescentes, sino para público infantil. Na casa de familia nosa foron 2 veces a expurgar a biblioteca. Deixaron a baleira. Na primeira, o que non levaron na primeira, levaron na segunda. Non era o que se dixera na obra o que lles fixo mal a policía, sino que era Casona, que era un exiliado, e entón entraron e nos prohibiron a lectura de Casona. E salvou un libriño que para quen o mirou dixo isto é de dereitas de toda a vida, porque chamábase O Capital. A presión do que se podía ler ou non era tremenda, non? Quedaran restos duns libros que non foran queimados, que non foran depurados e que non foran que non os levaran xa a falanxe. Xa me suministrou naquele tempo a obra completa de Pablo Iglesias. Outro suministroume o que era o libro da Santa Inquisición. Todo o patrimonio do Centro Galeguista fora todo levárono decomisado e, polo tanto, non quedou nada. Recórdame unha vez que viñamos coas ovellas e máis ese home estaba a Guardia Civil e nós pensamos que alguén lle dera o soplo que íbamos eses libros para o monte. Quedaron unhas páxinas do Diario da Coruña, o Noroeste, que eran dos que empezaran con eles Irmandades da Fala, e quedaron dos anos 20, 30, 18, así por aí, quedaron uns cuantos periódicos del Noroeste, do Diario das Irmandades da Fala. Pero como un medo é libre, eu tirei a bolsa sin que me viran. Entonces, cando cheguei ali, as cabras roeran unha saqueta, comeran unha boroa, e deixaron o libro babado. Ali foi a primeira vez que eu lín uns poemas de Manuel Antonio, que eran os primeiros poemas que le editara nos anos 18, cerca dos anos 20. Doa, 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 eres costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Eu lía moito, A mí gustaba ler moito. As lecturas que tiñamos pois eran, sobre todo, as novelas de oeste, de vaqueiros. Non? O que leían moito así as rapaciñas novas eran aquelas novelas de Puello, as Corintellado, todas estas cousas. Eu mercaba as novelas de Estefanía, Corintellado. A novela rosa tiña moita implicación. Geografía, países e mares, por ejemplo, novelas. Leíase bastante literatura, por ejemplo, leíase moito a Zola. Y luego El Caso, que era uno de los periódicos de mucha tirada, que decía verdaderas atrocidades de aquella época. O primeiro libro que lín foi o Catecismo do Labrego, que me encantou. Despois lín algún libro de Lamas Carvajal. Tiña que andaras buscando onde as había. Traíamos unha, entregábamos outra, ou se íbanse intercambiando, non? Alugabas as novelas, polo tanto, era a literatura máis barata e que tiñas máis acceso. E logo había quioscos que cambiaban novelas, por dinero, por supuesto.
lerían na cartilla ou lerían libros de misa ou libros de novelas de santos ou algo así. Versos que nos íbamos cando íbamos á iglesia. A revista El Para Ti, que viña de Argentina, ¿no? Para Ti era unha revista estupenda. Lía Villeiros, que tamén era unha cousa que viña lá de México. Lía unha revista que viña da Casa de Nova York, Casa Gallega de Nova York. Entonces sí, había una serie de tebeos muy bonitos, que eran, yo creo que eran traducciones de tebeos americanos, de cómics americanos. Entonces estaba uno que se llamaba El hombre enmascarado, que hace poco pusieron una película de él. Había otro que era Flash Gordon. Eu recordo unha vez miña nai que me trouxo cando foi á vila, trouxome unha que era de uns contos de marcianos, moitas veces lín aprendín de memoria, tal, e pois dicía yo que me trouxera outro, tardaba en ir ao mellor un mes, traía outra vez, dicíame que non podía mercarmo, porque tiña que mercar cousas para a casa. Y luego había otros que eran de Roberto Alcázar y Pedrín. También estaban bonitos, ¿no? Líanse libros da guerra de Cuba e de Filipinas. Y dale, Pedrín, dale, y le decía Roberto Alcázar. Y le decía a Pedrín, ya le alcancé, y cosas así. Las 1001 noches. Eu as 1001 noites ahora non sabía de memoria. Línas tantas veces. Y entonces, cuando uno estaba enfermo en la cama y tal, a leer tebeos y tal. Y lo pasaba muy bien. Lo pasaba pipa.